Unha noite na xeira do trigo, o refreixo do branco luar. A vitalidade de Víctor Corral danos a benvida a Bamonde. Mais de 500 esculturas se agochan na casa-museo que el mesmo construíu no 1971. Vén xente de casi todo o mundo. Eh, de onde máis xente ven, do no camiño do Norte e eh, dos tranxeiros, son alemanes mas para el, os visitantes máis especiais son os pequenos do fogar. É unha preciosidade porque algúns meniños que pasaron por aquí fai 40 anos, agora veñen de maiores cos seus meniños tamén neste caso, non? E é moi bonito. Damos un paseo polo xardín, unha imensa creación de castiñeiro ou unha pequena figura do propio Víctor cando era bebé. Mais chámanos a atención unha escultura feita con pedras das canteiras de Parga e Kitiriz. A primeira dona, Eva fixen con un, un punteiro e un martelo. Ahora hai ferramentas eléctricas, hai outros avances, pero daquela eh, levaba moito tempo. Casa, capela, taller e ata un pombal, pero non un calquera. Levo eh, moitos anos coleccionando pedras. E aquí hai minerais, pedras minerais de casi todo o mundo. Ágatas, amatistas, cuarcitas, eh, Unha bomba volcánica das Canarias, xilis, fósiles. Algo debe de ter este lugar para que grandes ilustres como Neira Vilas quedaran enamorados del. Unha maravilla, unha paz e unhas cosas preciosas, unhos mensajes moi bonitos. ...para pensarlo y meditar un poquito". "...me he quedado muy sorprendido... ...porque yo he corrido mucho, eh, soy conductor y de autobús... ...y hoy cuando he venido aquí me he quedado muy sorprendido... ...porque, como hemos dicho, se respira aquí una tranquilidad... ...y bueno, para hacer este jardín... ...ha tenido que invertir muchísimos años de su vida". Las obras de Víctor no solo están espalladas por Galicia... ...podemos atoparlas hasta en museos de Nueva York... ...Chicago o Ginebra... ...pero él siempre preferió a vida en Bamonde... As ciudades grandes a ir delante da natureza. Eu son un amante da natureza. Teño aquí 25 clases de árbores, plantas, son protector de plantas, árbores, animais e persoas. Víctor destacou pola súa velocidade. Recorda como un señor da Coruña retouno porque cría que todo o que dicía era mentira. Digo, pois pues, entonces que queres que che fagan tres minutos? E iso, pois pues, fai má cabeza dun rei. Antes dos tres minutos, El non para, se ben podemos contemplar a súa primeira obra feita con dez anos, agora anda inmerso nun libro de escultura e poesía, e tamén nalgúnha que outra creación. Esta está dedicada... O carro, a lego. E esta é media roda que veo da parte dos ancares fai moitos anos. Eu penso que debe ser dos romanos, porque isto, todo isto son clavos. Antes de marchar, Víctor sorpréndenos cunha visita a un castiñeiro case milenario que tallou hai máis de 35 anos. Un perfecto broche final para unha visita que todos os lucenses deberíamos realizar. As hojas deste de abuelo castaño hablan del cielo e su fruto dorado perfuma a Virgen del Rosario. Sois escultor nativo e vecino a este atrio donde crecen as flores e nidan os pájaros.